Un dos objetivos do Goberno de Outes para esta legislatura é avanzar e mellorar o saneamento existente no municipio. O alcalde indicou que non funciona correctamente e se traballan nun plan para a súa mellora integral. Mellorar o saneamento é un dos retos que ten por diante a Corporación Municipal Outense para os vindeiros anos. O rexedor da localidade, Manuel González, sinalou que non funciona adecuadamente, ademais de dar. Así o afirman estudos realizados por Augas de Galicia. Nestes momentos o concello está a traballar na elaboración dun plan para a mellora integral do saneamento, que conleve igualmente o arranxo da dar e dos problemas da súa rede principal. O alcalde afirmou que son conscientes que estas medidas que comezarán no ano 2020 poden durar varios anos. O saneamento no concello non funciona ben. O saneamento no concello eh, eh nos nostre... Temos xa unha serie de estudos, de análises, algúns deles feitos por eh, Augar de Galicia, que indican que, por exemplo, a EDAR, a estación depuradora, non está funcionando correctamente, non está cumplindo a súa función, e a rede principal ten diversos problemas, entre eles que non hai unha separación correta de pluviais. Por ese motivo, o noso concello que está facendo neste momento, o goberno que está facendo neste momento, é elaborar un plan de mellora integral do eh, sistema de saneamento, da rede de saneamento. Este é un plan a varios anos, donde nos o que queremos facer en primeiro lugar é actuar na propia dar ah. e pouco a pouco ir resolvendo os problemas que ten a rede principal e completando a rede onde non existe, que son diversos lugares onde, onde non existe. Sabemos que este é un, un plan a varios anos, pero estamos iniciando e pensamos que no ano 2020 xa eh, comenzaremos coas actuacións concretas. Calcula que o 80% da poboación do municipio está conectada á rede, pero indica que o principal problema é que non funciona correctamente, polo que o seu arranxo será o principal obxectivo da Corporación Municipal. O problema fundamental non é que, uh, que non haxa unha rede, senón que non funciona. É dicir, boa parte podemos pensar aproximadamente que 80% da poboación está conectada, 80% da poboación está conectada a redes de pero a redes de non funciona adecuadamente. Entón, se non funciona adecuadamente, seguimos tendo o mesmo problema. É dicir, non está funcionando adecuadamente porque, como comentábamos antes, non están separados correctamente os pluviais, vale? e, por outra banda, a estación de produro non funciona ben. donde pouco vale ter un servizo que non funciona, que, ademais, estamos cobrando a veciñanza. Por tanto, o noso objetivo é arranxar os problemas que ten e logo, efectivamente, hai unha serie de lugares e parroquias, sobre todo na zona de Baladares, na zona de Sanguarente, e na zona de, de Outes, e tamén en cando que non están conectados e queremos conectar